Decretada a emerxencia cinexética no territorio galego. Do mesmo xeito co ano pasado, o Executivo Autonómico permitirá a caza sen límite do xabaril ata o mes de febreiro en máis de 200 concellos. E por qué? Pois un dos factores principais é o impacto sobre os cultivos agrícolas e que este animal é ben lambón e acaba poñendo en risco campañas enteiras nos nosos campos. Así nos lo contaba no programa un produtor de viño en Beade, farto dos ataques nocturnos. Arranca todo, en caso incluso a veces rompe todo que o bico deste ano e a problemática que para a pérdida de colleita deste ano incluso pois hai dificultades para poder ter podo ano que ven ou incluso a hace pouco de chegar a secar, senón neste ano no ano seguinte. Outro dos aspectos que se teñen en conta para delimitar as zonas de caza libre é o perigo que supón o porco bravo nas estradas. De feito, só o ano pasado causaron preto de 4.000 accidentes de tráfico en Galicia. No termómetro tamén puidemos dar conta da pegada do xabaril nos talleres de coches. Eu teño tido aquí clientes que, por tratar de evitar ese animal, se saliron da carretera e pegaron con outro coche que viña de frente. Ese é un susto moi grande. Eu penso que tiñamos que tomar un poquinho máis de medidas con este tipo de problemas porque son graves, como podeis ver, moi graves, ademais. E malia que xa hai quen probou dende ouriños de lobo ata ultrasons para mantelo lonxe da horta, a pregunta está na mesa. Conseguiremos controlar o porco bravo dunha vez por todas? 12:41, pois ese o reto. Rocío Padín, aí estás en Ferrol. Bueno, pois aí dan fe, non? Dos destrozos do porco bravo, como en tantos puntos de Galicia, non? Sí, aquí teñen un grave problema cos destrozos que o xabaril está a deixar, por iso quixemos vir aquí a falar con eles e que nos conten. Moi bo día, Paco, como estamos? Bos días. Bueno, pois estamos un pouco cos ánimos un pouco decaídos, porque xa ves, chegamos aquí a facer algo, a traballar no huerto que temos aquí en Canido, e nos encontramos que volveron a entrar os xabarís outra vez e destrozaron outra vez todos os bancales. Porque este é un problema diario, non? Totalmente diario, porque un día si outro non, tamén entran e empezan a destrozar todo, deixamos un día todo ben preparadiño, e ao día seguinte chegamos, ou outro día, e temos outra vez os bancales todos destrozados. É que xa están a ver que, por moito que traballen, o día seguinte xa veñen co corazón nun puño para ver que foi o que pasou esa noite. E bancais como o de Ana, moi bo día, tiveches que facelos de cero. Literalmente, es que ademais ten aquí a Asociación contra o Cancro unhos bancais e cando ven ao grupo cansanse de plantar e cando veñen levan unha desilusión tremenda porque está todo patas para arriba de novo outra vez. Isto habrá que buscar solución de alguna maneira. Porque fíxense por aquí, estamos no centro do barrio, no corazón do barrio e o porco bravo por aquí campa a súa ancha. Están ver estas eles que lle tiveron que poñer porque xa lles digo, os bancais houbo que facelos de novo e non é un problema que ali que se limite ás hortas, non? Home, non, porque mira, a seguridade que temos é precaria de todo, é que non podes sair, porque ás 12 do mediodía aí embaixo na horta un xabarín pero a 3 metros de min, doume un medo que non sabía que facer, e non volvín. Tuve moito medo e non volvín. Non é un problema só de noite, senón que esa inseguridade que sentimos pois tamén se palpa durante o día, compañeiros. Grazas, Rocío. Bueno, pois nos preguntábamos antes se conseguiremos en algún momento controlar o porco bravo. Temos a comunicación co Manuel Martínez, presidente da Mesa Galega pola Caza. Pois quero trasladarche esta cuestión. Será posible eso en algún momento, Manuel, ou chega a ser algo utópico aínda? Bos días, Rocío. Bos días, telespectadores da TVG. Bueno, pois a verdade é que non é fácil. Primeiro temos que sentar as bases para entre todos intentar poñer coto e remedio a esta situación. Hai distintas cuestións, por exemplo, este último, ese xabarís está nun ámbito periurbano, urbano, entonces aí, lógicamente, a actuación non pode ser cinexética. Desde logo, o reto non é fácil. Se fose fácil probablemente xa estuvese resolto, por eso cada vez máis hai que ir implementando pouco a pouco medidas e unha delas é a emerxencia cinexética que vende a declarar a Administración, que non é ni máis ni menos con unha ferramenta máis de xestión para intentar buscar ese equilibrio entre animais, danos e accidentes. Claro, porque para que a xente o entenda, Manuel, na práctica, que cambia cando estamos en emerxencia cinexética?
Bueno, pois na práctica, primeiro, o máis importante é que a práctica e a aplicación desa emerxencia cinexética segue estando en mans dos tecores e dos cazadores galegos, vale? É dicir, que esa emerxencia cinexética non obliga aos cazadores galegos a sair a cazar un día de semana. Si habilita que eses días de semana se poidan facer con carácter lógicamente puntual, donde se necesite, e habilita tamén, aparte das xornadas xa contempladas no plano de ordenación, que se poida cazar todos os días da semana e incluso tamén, como pequena axuda, métodos auxiliares habilitados excepcionalmente, como poden ser cebadeiros ou visores nocturnos para intentar axudar na execución desas actuacións. Pero que quede claro que, lógicamente, volvo a repetir, é unha ferramenta máis á disposición dos cazadores e dos tecores para baixar ese número de siniestros. Porque hai unha cousa que está clara. Unha cousa son opinións, que son moi respetables, lógicamente, dentro da libertade de expresión, pero outra cousa son datos. E se a propia caza cada vez máis tende a basarse en datos, digamos, para defendela, está claro que tamén se basa en datos para utilizala. Eses 4.000 accidentes e eses máis de 4.000 danos, avisos de danos, son unha realidade e iso non se pode negar. Por lo tanto, as opinións están moi ben, incluso hubo algunha que dixo que non era o momento, sonando un pouco a excusa, pero que está claro e é irrefutable é que os datos están aí. Os datos son eses, como ben veñen a apuntar tanto agricultores como esa xente que tiña eses hortos aí en Ferrol. Os datos están aí e o que defendedes, Manuel, como estás dicindo, que é un problema a abordar de xeito multidisciplinar, é dicir, non só ca caza, senón, entendo que con outro tipo de métodos para acabar co xabaril, non? Primeiro, Rocío, hai que quedar claro que nadie quere acabar co xabaril, vale? Que é un pouco esa palabra tabú que dentro do colectivo a veces soa mal, porque di, no, é que esta medida de xestión poñena para exterminar o xabaril. O xabaril, lógicamente, levaría aparexado a destrucción da actividade cinexética en Galicia e iso tampouco é o que se busca. O que se busca é buscar ese equilibrio que é tan difícil de conseguir moitas veces. Ten que haber xabaril, en canto haxa un xabaril, probablemente haxa posibilidade de que haxa un daño, pero o que está claro é que non pode haber 3.600 accidentes ao ano en Galicia. Hai xa tecores que teñen serios problemas para topar unha compañía aseguradora que lle cubra a póliza de responsabilidade civil. E a día de hoxe ou están moi locos ou nadie está nunha xunta directiva dunha sociedade de caza sin unha póliza de responsabilidade civil. É dicir, isto é un equilibrio entre todos. En certas zonas, xa sean periurbanas ou urbanas, hai que facer melloras de hábitat, hai que facer desbroces, hai que facer un montón de cousas para axudar a que non se produzcan eses danos. Donde si se poida, pois, lógicamente, xusto. E para iso, lógicamente, o colectivo está disposto a colaborar. Pois queda claro. Manuel Martínez, presidente da Mesa Galega pola Caza, moitas grazas. Nada, gracias a vos, é unha aperta. Outra, claro, creo que aquí non, Patricia, evidente, é dicir, ninguén quere acabar co xabaril como especie, pero si evitar unha sobrepoboación que xera moitos problemas diariamente. Sí, o mensaxe que nos estaba mandando este profesional pareceme do máis sensato que podemos oír neste tema. Non, isto é unha medida máis que se pode implementar porque realmente existe un problema con esos ataques agrícolas e sobre todo existe un problema nas nosas carreteras, Rocío. Eu a semana pasada falaba coa coordinadora de tráfico en Galicia, con Victoria do Barro, e dicíame que había equipos xa de tráfico traballando en medidas que se poden poñer en marcha nas estradas para evitar esos 4.000, creo que son accidentes que temos ao cabo do ano, non? Desde ouriña sintética de lobo, e os ultrasons estos que se están utilizando en Lugo. Bueno, estáse probando todo para intentar pois que as nosas estradas sexan máis seguras, porque hai unha sobrepoboación, e creo que deso ninguén dubida. Sobrepoboación no rural, Miguel Ángel, e tamén nas cidades, non? Nos núcleos urbanos, por eso tamén o que aí salientaba, non pode ser os mesmos métodos para rematar co porco bravo nun lado e noutro, claro. É que un dos problemas severos que están a acontecer non só co xabarín, sino con outro tipo de animais salvaxes é precisamente a facilidade coa que se están acercando a núcleos urbanos onde nunca se acercaran, e pasou en su día coas gaivotas, e pasa agora co xabarís con uns termos xa preocupantes porque é unha especie perigosa, é unha especie salvaxe, é unha especie que vai a buscar a comida ao portal das casas nos contenedores nas grandes cidades de
Galicia, por lo tanto, medidas hai que tomar. Esta, como ben decides, é unha delas, pero medidas, sin duda, hai que tomar, hai que controlar. Sí, porque se está convertendo pois nun problema. Pois veremos como marcha esta situación de enerxética